Non é a primeira vez que lles falamos aquí no termómetro de carreiras ilegais, pero que estanse como profesionalizando os que participan nelas para non deixar pegadas da súa actividade. Ás veces é simplemente a marca que deixan os neumáticos o que dá pistas de que nese lugar están tendo lugar. Falamos cunha persoa que participou nunha destas carreiras. No polígono santiagués da Sionlla, as noites transfórmanse semana tras semana nun circuito improvisado. Entre fume, co enxordece de ruxido dos motores como banda sonora, centos de persoas reúnense en concentracións multitudinarias de vehículos, algo que non é novo para unha veciñanza que leva anos preocupada. Pero que é o que acontece nestes encontros? A través de plataformas digitais ou grupos de WhatsApp inicias unha convocatoria que se suman un bon número de vehículos. Alí, rodeados de xente alentando, levan a cabo o que se coñece como lanzadas. Coches tuneados pisando a fondo o acelerador e alcanzando velocidades de máis de 100 km/h en espazos moi curtos. Tampouco falta a fumareda dos que queiman roda nas típicas derrapaxes. Quen foi descríbeas deste xeito. Prácticas ilegais e unha conducción temeraria, claro. Despois toda a xente que falamos de centos de persoas ali para ver o espectáculo, claro, están colocados de forma que é moi perigoso, porque calquera coche que se salga un mínimo vai arrollar un montón de xente. A policía local intensificou os controis, pero o problema persiste. As vixías situadas nos puntos de acceso fan que cada vez sexa máis difícil cazar a estes condutores infraganti. E que as marcas de neumáticos no asfalto son a proba de que os episodios de concentracións ilegais na Sionlla se multiplicaron nos últimos anos. Mentres a veciñanza mantén a fe por alcanzar unha solución, os amantes dos coches exixen un espazo habilitado para poder desafogar, e como eles lles gusta, pisando o ferro a fondo. Semella cousa de película, conductores citándose por WhatsApp dende todos os puntos de España, pero, Óscar, cada vez máis estas carreiras ilegais temos máis na nosa xeografía, non? A verdade é que sí, que xa non fai falta ir ao cine para ver este tipo de carreiras, só temos que visitar polígonos industriais en fin de semana en Galicia, así que imos ver un pouquiño por que zonas podemos atopar este tipo de concentracións. Por exemplo, en Pontevedra, no polígono do Campiño e na Rigosa son moi habituais. Por iso, a Garda Civil intentou poñer fin a estas quedadas coa chamada Operación Platillo. O resultado? Case 100 denuncias por exceso de velocidade, competición na vía pública e conducción temeraria. No Porriño tamén son tradición. O espectáculo chegou a un punto surrealista, de feito. Unha carreira ilegal foi bautizada como The Fast and the Fúnebre, que sería traducido como rápido e funerario. E non é broma, ali apareceu un coche fúnebre participando na cita. O resultado? 5 investigados, 9 sancionados con 500 euros e perda de puntos e máis de 20 sancións máis por detalles pequeniños como non ter seguro. O polígono de Baión en Vilanova de Arousa tamén é circuito habitual. Neste caso, descubríronos polas redes sociais. Varios participantes colgaron vídeos presumindo das virguerías e acabaron multados. O mesmo pasou en Ourense, na estrada entre a Quintela e Castro Beiro, na que ata 21 vehículos foron denunciados por conducción temeraria. Así que xa vedes, amigos, para moitos, a adrenalina busca atallos perigosos. O que parece unha película de acción na vida real remata con multas e retiradas de puntos. Pero iso non parece deter aos infractores. No polígono da Costa Bella en Santiago, as concentracións ilegais de coches son o pan de cada día e os veciños xa están fartos. E ali temos a Belén Vara, verdade, Belén? Que tal, compañeiros? Pois sí, como aí o vedes nas vosas pantallas, aquí están as marcas desas rodas que tanto dano pois están facendo aquí a toda a veciñanza no polígono de Costa Bella, esas carreiras ilegais que, como ben diste, Óscar, pois a veciñanza está farta xa de aturalas. Teño aquí ao meu lado a Cruz, que é a presidenta de Ferusa, da Federación Rural de Santiago. Que está pasando aquí no polígono, Cruz? Pois bo día. No polígono está habendo unha situación que realmente totalmente incorrecta, ilegal e peligrosa. Entón está causando diversos daños que consideramos que teñen que ser correxidos de inmediato. Afecta non só os veciños cercanos, sino que varias parroquias do rural reciben o ruído e a impresión de que hai algo que realmente non debería existir, porque
as concentracións deste tipo consideramos que teñen riesgos grandes e que, bueno, non quereríamos chegar a que hoese que lamentar unha desgracia e eso. Por lo tanto, as marcas dicen xa o que hai e bueno, o que pasa generalmente os fines de semana. E cata xente pode xuntarse aquí nestas carreiras ilegais, Cruz? Mira, pois se dice que superando 300 moitas veces. 300 persoas con todo o que iso conleva, coches, con velocidade, vai decir que eu nunca o vin en directo, pero persoas que o viron e o explican, é algo que realmente impresiona. Moitas gracias, Cruz. Temos aquí outras veciñas afectadas que, de feito, dende a súa casa sí que oe todo este ruído, non? Sí, precisamente suele ser os días previos a festivos, as noites, por exemplo, o jueves e o viernes pasado foi tremendo que o ruído. Eu vivo a 1,5 km en línea recta desde aquí do polígono, aquí na parroquia da Gracia, e bueno, pola noite, 3, 4 da mañán, os ruidos son, bueno, non che deixan dormir, sobre todo estas noites de verano que bueno, dormimos cas ventanas abertas, pois, bueno, non deixan dormir. Entendo que é ruído de coches e ademais ruído de xente, de música, de todo. O que máis sinto, por exemplo, personalmente, é o ruído de aceleración, o que é, bueno, o motor a todas as revolucións que se permiten, entendo, e ese é o ruído que máis molesta. Digoche, onde vivo eu. Non sei os que máis cercanos, que seguro que o que a mellor música se poñen, pois tamén o sentirán. Pero o ruido é de verdad. Moi ben, pois xa vedes, compañeiros, moitísimas gracias. O que pide aquí a veciñanza pois é que se dea xa por rematado estas carreiras ilegais no Polígono Industrial Costa Bella. Claro, grazas Belén, e que imagínense convivir con todo ese ruido. Patricia, é certo entón que cada vez están como máis profesionalizados, que lle poñen máis difícil a policía? Totalmente, isto non son 4 que quedan un día aí, non hai redes moi extensas en toda Galicia, ademais hai xente que se move moitos kilómetros para vir a estas quedadas que están moi ben organizadas, están tan ben organizadas que poden xuntar 400, 500 persoas, e hai uns vixías que son os que controlan que non se achegue policía, que non se achegue Guardia Civil. É certo que policía agora, como sabe os puntos nos que quedan, como estén moi ben localizados, están empezando a introducir vehículos camuflados precisamente para collelos infraganti, non? Porque esta xente tela que coller infraganti. Pero é moi difícil porque, como digo, eles están perfectamente organizados e iso que lles están caendo multas en Santiago dende que empezou o ano agora, creo que van 250 denuncias precisamente por conducción temeraria, exceso de velocidade, incluso porque manipulan os vehículos con técnicas que non se poden facer, que non están legisladas. E ainda así siguen quedando en Lugo, tamén nos polígonos, que son as zonas que esta xente elixe. Houbo tamén moitísimos problemas, pero siguen, eles vanse movendo, vanse trasladando. Claro, que aquí eu entendo, ou non, Gloria, que o que lle queda aos axentes é que estas persoas vayan, non, como acumulando antecedentes para que chegue un momento, non, que lles quiten o vehículo, permiso de conducir. Aquí, unha vez máis, o que nos queda é que toda esa xente a que lle pagamos para legislar, unha vez vexa que isto é un verdadeiro problema, non localizado, non é un problema local de Santiago, nin de Lugo, non, é un problema nacional. Perdona, Gloria, hai grupos de WhatsApps que fan envíos masivos, pero cando falo de masivos é a miles de persoas. Pois é o que estou dicindo, e xa se converteu, nun fenómeno nacional. Terán que legislar, e ao mellor non me chega cunha multa. Ao mellor teño que collelo polo cu do pantalón ou da saia e leválos para dentro. Sí, non, totalmente, porque é moi complicado. Porque non é que poñan... Sí, remata, Gloria. Non iba a decir nada que... Non, pero remata. Que non é un perigo só para eles, senón, como dicía fora de cámara Patricia, é que de ali salen ca adrenalina por aquí, e os que están facendo a poñer en perigo a todos os que estamos circulando, que esas horas vamos a traballar. Porque temos traballo, afortunadamente. Non, totalmente. Ademais, estas imaxes que estamos vendo desas enormes concentracións poñen a pel de galiña. 12:37 minutos.